Lino Novas Calvo, o Hemingway galego, jornalista, traductor y escritor, dende Mañón o mundo. Esta es una historia de un neno que se crió en un lugar de pessegueiro nas Granhas do Sur, una parroquia rural no interior del concello de Mañón, a Coruña, inmensa, e un reino en sí misma. Perteneció antaño a un mosteiro de Meira, que poseía a Coto Redondo, ocupando 3.200 hectáreas. Etimológicamente ven de extensión alta de bosque baixo, una tierra perfecta para granja o pastoreo, lugar único por el que discurre el río Sur. A pocos kilómetros atópase a terra com mar na punta mais ao norte da Península Ibérica, en Bares, o Burrum de Estrabón, Porto Navegante, o que chegaron povos mediterráneos da antigüedade e do que partiron moitos dos seus habitantes mar adiante. Sen dúvida, nacer nun lugar cun ecosistema tan rico naturalmente alenta a creatividade. Foi filho de soltera de costillera María Calvo Rego y de Lorenzo Novas, o que reconoció contando con 6 años. Na década que nació Lino, 24 de setembro de 1903, construíronse grandes escolas na contorno, de corte habanero, da Unión Mañonesa, o que seguramente proporcionó el primer contacto con el mundo de ultramar. Años después, este vínculo afianzarse, siendo un cubano más a entrar por el Castillo del Moro, como dijo Manuel Fraga en su visita en 1991. Algún escritor cubano le definió como el símbolo mismo de la habanidad de La Habana. Y tiempo andando después de trabajar duramente como taxista, agricultor, boxeador, a su impronta y tenacidad autodidacta levó a ser uno de los más respetados jornalistas, traductores y literatos, un orgullo da Perla das Antillas. Como xornalista traballará como redactor na revista Avance ou en Bohemia. Ademais, será colaborador en Revista do Occidente, en 20 ocasións, Gaceta Literaria, El Sol, La Voz, enviado no 1931 de corresponsal de Cuba en España, co Seminario Orbe, onde cubrirá parte da contenda da Guerra Civil, como a outros homólogos xa máis coñecidos. Tamén escribirá para El Mundo Obrero ou Frente Rojo. Como foi acusado de escribir artigos en contra dos mineiros asturianos e a causa republicana facía augas, estaba efervescente e enfrontada, colleu rumbo en 1938 dende Madrid a Barcelona para abandonar de novo España en 1939 vía París. Alí traballou no xornal Hoy e na revista Ultra. Gañará premios xornalísticos como Enrique José Barona polo artigo Una América sin patitos feos, ou o Eduardo Varela Cequeira pola reportaxe Guerra de Nervios en Santa Lucía. Comezou a estudiar na Escola de Idiomas da Universidade da Habana, xa que daba clases en título oficial. Antes, tivo estadías de meses en París, 1935, en Nova York, 1926, ou Alemania, para aprender idiomas. Como traductor, deixounos obras do prolífico Aldous Huxley, a quen traduxo Contrapunto, famoso autor das utópicas e distópicas Un mundo feliz e Island. Do sexualista Lawrence fixo Canguro, coñecido por fillos e amantes ou mulleres namoradas. Do Nobel do 59, William Faulkner traduciu Santuario. Polifacético creador experimental, aporta a nova literatura que nos deixou Absalom, The Sound and the Fury ou Mentres agonizo. Tamén escribiu do francés ao español Los pequeños burgueses de Honoré de Balzac, un dos autores con máis influencia do século XIX, mundialmente coñecido por La comédie humaine
Le Rebusien, Ilusiones perdidas. Outro novel ao que lle vai facer de intérprete en exclusiva para o mundo latino é a Ernest Hemingway, con quen terá un paralelismo no que a profesión se refire, ademais dunha amizade. Unidos ambos por ser corresponsais na Guerra Española ou por vivir na illa de Cuba. Pasará no vas o idioma de Cervantes, nada máis e nada menos que El viejo e el mar. Pola interpretación dícese que o Nobel lle regalou un Chevrolet como parte do pagamento. Saíu por primeira vez en inglés na revista Life, en castelán en Bohemia, onde din Ernest Hemingway, que en Cuba vive y ama Cuba, ha querido en testimonio de afecto a nuestro pueblo que fuera aquí y en Bohemia y vaya por nuestra más sincera gratitud donde primero aparezca en español. En marzo, o 15 de 1953, na páxina 67. Con estes traballos, o noso veciño de Bañón quedará como divulgador en castelán de grandes obras universais. Como literato, foi un dos pais do realismo máxico e precursor da novela latinoamericana, quizáis xunto a Alejo Carpentier, de quen dice que non se coñecían, quizáis por recelo e certa rivalidade, hacia non recoñecemento público de Lino como axente activo. Este pasou no mal unha tempada sen poder vivir da profesión. Principalmente será creador de relatos que atopamos compendiados en varios volúmenes. Premio en 1943 do Hernández Catá e Premio Nacional no 1943. En contos escribirá La luna nona e outros cuentos, editado en Buenos Aires por Ediciones Nuevo Romance en 1943. Cayo Canas, tamén en Buenos Aires, por Espasa Calpe en 1946. Maneras de contar, en Nova York, Las Américas Publishing Company en 1970. No subxénero de novelas, El negrero, vida novelada de Pedro Blanco Fernández de Traba, editado en Madrid por Espasa Calpe en 1933, que tamén tivo reedicións en 1994, 1999 ou 2011. Tema tocado por Carlos Bardén en Mongo Blanco. Outras, como Un experimento en el barrio chino, en Madrid, de Edicións Reunidas, 1936, No sé quién soy, novelata, editada en México na colección Lunes, 12, 1945, de 56 páxinas. En Los Tránsitos, que é unha noveleta publicada en La Habana, en Cuadernos Cubanos, de 1946, de 70 páxinas. E, ademais, no tema teatral ten algunhas pezas como Los alzados del cuadrilátero, que estivo no caixón ata a súa morte e que que viron a luz póstumamente, como 8 narraciones policiales, editada na Habana por Ediciones Oriente en 1995, Angusola y los cuchillos en La Habana, Ediciones Oriente en 2003, Lino Novas, periodista encontrado, La Habana, en Aldabón, 2004, ou Outras maneiras de contar, editado en Barcelona por Tusquets en 2005. Na vida persoal casará primeiro en España, matrimonio que escacha ao regreso a América, por desgaste e ilegalidade. En segundas nupcias, casa coa poetisa Herminia del Portal, con quen terá unha filla en 1944, tamén escritora e reconhecida pioneira feminista Emilce Novas del Portal. Foi colega e amigo de intelectuais da época como Neruda, Alberti, Fernando de los Ríos, Valle Inclán. Políticamente dobremente exiliado, primeiro de España e logo de Cuba co triunfo da Revolución de 1959. Lino coquetearía coa primeira semente do Partido Comunista ou do Partido Socialista Popular da illa, pero diverxiría co movimento de Fidel Castro. Esta situación explosionou cando un dos seus libros foi publicado en México. Pediu asilo político na Embaixada de Colombia en Cuba e dali pasou para Miami. Os derroteiros levárono a vivir en USA. Alí sería profesor de literatura hispanoamericana na Universidade de Syracuse, onde se atopan depositados algúns dos seus legaxos. Terá que retirarse despois dunha parálisis cerebral en 1973 para rematar os seus días inmóvil e sen fala. Falecerá nun fresco norte como a terra que o viu nacer,
en Nova York, un 24 de marzo de 1983. O galego Neira Vilas relata como coñeceu a súa obra en Bos Aires a través do profesor José Luis Izquierdo. Hai varios estudiosos sobre o autor, algúns como a Vicente Peña, María Escourido, Cira Romero, con Órbita de Lino Nogás, ou editando España estremecida, crónicas de revista Orde. Tamén debemos mencionar ao seu paisano Bernardo Penabade Rei, que organizou a través do Consello da Cultura unhas xornadas en 2004 chamadas Ese lugar de donde me chaman, ou llaman, título sacado dun dos seus relatos. Foi recollido o seu epistolario a través de Laberinto de Fuego, onde aparecen cartas con Manuel Navarro Luna, Rafael Suárez Solís, José Antonio Fernández de Castro, Emilio Vallagar, Regino Pedroso ou José María Chacón y Calvo. Ata coñecemos unha versión dun curto cinematográfico basado no seu conto Un encuentro singular, basado na volta dun rapaz de 28 anos á súa aldea natal en 1931, e de corte autobiográfico, ambientado nas Grañas. Neste traballo actuaron veciños e foi dirixido por Andrés Santalla. Será recordado a súa morte polos premios Cervantes. Guillermo Cabrera Infante, na revista Vuelta, sección Letras, Letrillas y Letrones, reeditado en Vidas para leerlas de Alfaguara. Non cabe dúbida alguna de que Lino Novas Calvo é unha figura poliédrica e de carácter internacional. Viajou polo Río Sur abaixo para toparse como a estaca con Atlántico, fundindo as costas de América e Europa nunha aperta cultural, ás veces injustamente olvidada por ser nómida. Semía un trozo de taboa perdida no océano, que sae a frote sorprendendonos como mensaxe nunha botella, un escrito que redescubre a historia do Hemingway galego.